Seguimos adiante, xornada de metade de xullo. Temos con nós no noso estudio para analizar a actualidade do seu municipio, o municipio do que mantén o bastón de mando. Ele é o alcalde da Estrada, Gonzalo Louzao. Gonzalo, benvido de novo a Radio Líder Santiago, que tal? Moi bons días, bueno, pues un placer, que levábamos tempos invernos. É verdade que sí, a verdade que sí. Coincidimos na Rapa das Vestas, sí, pero momentáneamente ali con transformación de horario, ola de calor, con esa, bueno, con ese curro ateigado de xente e demais, pero aquí no estudio xa... Sí, no estudio sempre me fixen un pouco de rogar porque andábamos alá moi liados pola estrada, pero un placer. Pola estrada e porque acaba de ser vostede papá e todas estas cosas. Todo ben, aparte de idade? Todo ben, moi contentos. O pequeniño Jorge xa cumpreu un mes, así que, bueno, pues, crecendo moito, que vexo todos os días, vexo moi grande, o sea que imagínate. E dos que llevan cumplindo os meses así con tartiña pequena, no, bueno, primeiro mes, segundo mes, terceiro mes... Tanto como tarta no, pero bueno, pero sí. O primeiro tuvo o seu mérito, cando comprou o primeiro mes tuvo o seu mérito. Que non é para menos, pois parabéns, bueno, parabéns. Muchísimas gracias. E imos a falar de distintos asuntos que teñen que ver. Por certo, houbo pantalla na Praza do Concello, foi? Na Praza de Galicia. De Galicia, efectivamente. Na Praza de Galicia, sí, ademais ateigadísima, foi un auténtico acerto, un auténtico éxito de participación. Ao final, bueno, pues o deporte, nós que sempre decimos que queremos apostar polo deporte e que participan a nivel deportivo 1000 persoas diariamente nas nosas instalacións, pois ao final o deporte é sociedade, onde pois estaba ateigada esa Praza de Galicia e xa anunciamos aquí en Radio Líder que o domingo teremos pantalla, como non pode ser de outra maneira, pois na Praza de Galicia, pois xa con tardeo, con DJs, e facendo unha previa de festa que continuaremos, se a sorte non lo permite, e lle marcamos esa segunda estrela, esa camiseta do Mundial. A ver, Goya. Bueno, onte xogamos moi ben. Fulminamos a Francia, Era o favorito, hasta para os españois. Non, nas apostas, nos rankings, nos foros, incluso sí, efectivamente. Hasta para os españois. Tiño que confesar que eu tiña dúbidas, que como era un dos favoritos, tiña dúbidas se chegaríamos á final, por eso dixen, vamos a poñer a pantalla na semifinal xa. Por si acaso. O resultado foi que, bueno, pues que estaremos, bueno, pues un auténtico evento social, deportivo, pois eu onte foi un partidazo. Fixemos porra na radio, algún doustero había, pero bueno. Bueno, había moito 2-1, había moita victoria tamén de Francia, pensando realmente en gañar a porra e non no sentimento que supoño quererían que ganase a Roja. Vostede tiña así percepción? Eu tiña a porra que para min ganábamos 2-1. Mira. Iba a ser un partido que íbamos a empezar ganando nós, despois íbamos a empatar e despois no minuto 80 íbamos a marcar o segundo gol, pero foi máis fácil, E xa a última, antes de meternos en temas, contra Argentina ou contra Inglaterra? Que prefire? Eu ademais, eu creo que vai ser contra Argentina. Vai ser, non? Vai a ser unha final apoteósica, porque España-Argentina. Ademais, nós que temos unha sociedade estradense na quinta provincia que chamamos en Argentina, se lle mandamos un cariño para lá a ver con quen van a ir, xa que son estradenses, a ver se van con Argentina ou se van con España. Pero bueno, pode estar ben esa final. Pode estar moi ben a final. Por eso, así que pantalla asegurada, perfecto, anunciada, festa asegurada, así que aí estamos entre, bueno, supostamente Argentina, quen gane o sábado en todo caso. Sí, quen gane, pero ao final, na final do Mundial de Fútbol a selección española. Veña, imos a falar de temas que, bueno, isto tamén, porque ao final vai haber pantalla e a xente vai poder vivir na rúa, na estrada, en convivencia social e cun berro común. Imos a falar de distintos asuntos. Como está indo? Cada vez maio está máis nas portas. Cada vez as eleccións están aí. Pasan as eleccións pola súa mente de vez en cando? A ver, non pasan porque a verdade é que os que estamos tremendamente metidos na burbulla do día a día, así que é certo que para ver ás veces as perspectivas do que temos un pouco máis alá, hai unha frase que me dicía o meu predecesor, que era, ás veces as árbores non permiten ver o bosque. É certo que estás no medio do bosque, ves as árbores que estás en fronte e non ves toda a masa do bosque en conxunto, non? Sí que é certo que o día a día non nos permite centrarnos nesas perspectivas, pero sí que é certo que o día a día forma parte desa perspectiva, forma parte desas árbores que son parte do bosque. Sí, un pouquiño cada vez máis, despois do verán, agora que temos este época do verán, pois xa quedarán moi pouquiños meses e xa será pois unha posta a punto para esas eleccións municipais. Eu son dos que creen no traballo do día a día, dos 365 días do ano e dos 4 anos, non de un sprint final, non dunhas eleccións municipais. Eu creo que as eleccións se ganan ou se perden, as gana ou as perde o alcalde dependendo do que faga, e a sociedade é tremendamente
sabia para escoller cal das opcións que se presenten pois é a mellor, a miña xa coñecen, evidentemente pois tamén pois as demais opcións que pois teñen que decidir, pois no meu concello aínda non houbo posicionamento de diferentes candidatos, nada máis que o Bloque Nacionalista Galego que xa sí que fixo a presentación do seu candidato, vale. pero demais forzas políticas pois están aínda por ver, polo tanto, bueno, pois nos a traballar, nos a atender a xente, nos a estar na rúa, nos a intentar pois ver cales son as diferentes prioridades, xa estemos seleccionadas, senón chegaríamos tarde pois ao traballo que nos encomendaron, a responsabilidade que nos deron, e xa neste último treito, pois xa, despois das xestións todas feitas, que sempre son moitas as burocracias que estamos sometidos, pois xa moi centrado pois, en determinados proxectos que son proxectos estrela que anunciábamos cando comezábamos esta etapa e que se están, bueno, pois, comezando a executar ou perfectamente planificados para que están en proceso de licitación e que despois do verán sexa pois, un aluvión de millóns que temos preparados para destinar, sobre todo, pois, aos núcleos rurais que son as nosas 51 parroquias. O noso concello ten unha particularidade moi específica. Eu dicía que eu pertencendo a unha parroquia rural e entendendo pois, a realidade do concello desde esa óptica, pois creo que agora pois, vai a ser a gran etapa de transformación e, bueno, pois, nestes 22 meses vai a ver moito. No rural, pode falar, pode adiantar un pouco de que serán esas transformacións ou aínda sí, claro que sí, no, sí. Estamos traballando nelas, por lo tanto xa avanzamos moitas veces, pero igual non fixemos pois, esa suma do que vai a ser pois, plazos do que van a ser estas obras. Principalmente, bueno, pois a financiación que nos deron dende a Xunta de Galicia e a Deputación de Pontevedra vamos a destinar ao 100% ao financiamento de asfaltados rurais. Falamos de un importe de 3 millóns de euros de asfaltados rurais, que estamos en proceso de licitación. Vai a ser, bueno, pues unha gran transformación porque son aglomerados en quente de kilómetros e kilómetros de vías de comunicación. Cando falamos de que temos 473 núcleos de poboación, a maioría están conectados, interconectados, por unha vía titularidade do concello. Son tantas as superficies, kilómetros... Vostede dixo aquí no seu día 2.500 kilómetros de pistas. Son tantos que o meu predecesor fixo moito. Nós estamos asfaltando un proxecto de 800.000 euros que está executando actualmente, pero que temos preparado pois varios proxectos que suman un importe de 3 millóns. 3 millóns. Anunciaba o ano pasado que tiñamos 2 millóns por executar no ano 2025, e estamos rematando pois, eses fondos do 2025 pois, agora nestes días que están as empresas traballando, e agora pois, estamos licitando para estes últimos meses do 2026 e principios do 2027 proxectos por importe de 3 millóns de euros que chegan ás 51 parroquias, a todas as prioridades importantes que visitamos sobre o terreo cos alcaldes de barrio, cos asociacións, con peticións que chegaron á alcaldía, que comprobamos de que efectivamente son peticións importantes que teñen unha rede viaria pois mellorable, é algo do prioritario. Eu creo que hai que ser moi simples nesta vida, no que ten que ver cas responsabilidades públicas. Cando che piden algo, en vez de facer inventos raros, eu agradezco moito que as liñas de financiamento pois vayan destinadas ao que necesitan as prioridades do concello, non liñas finalistas, claro. Por tanto, eso permitiu-nos que destináramos ao que máis se repite das prioridades e, por tanto, pois, o asfalto das vías é unha demanda. Moita superficie, fan falta moitos recursos. Van o 100% dos recursos que temos en investimentos para asfaltados e prácticamente, bueno, pois chegamos á gran maioría das peticións, non digo que cheguemos a todo o 100%, pero sí que vai a ser pois, un cambio moi importante que xa se fixo e co que vamos a facer en estes meses pois, vai a ser pois, unha gran transformación. Además dos fondos europeos que xa comentamos en outra ocasión. O sea, 2 millóns que están a piques de rematarse desa inversión, máis 800 que están en marcha, máis 3 millóns. En máis 3 millóns, cuidado. Estamos en 4 millóns, e máis 6,5 millóns que estamos en proceso de licitación tamén. A maiores. Que son os fondos EDIL, eses fondos que chegaron aos concellos como unha segunda etapa de fondos europeos. Fondos europeos, efectivamente, que nos chegaron aos concellos xa grandes, de gran tamaño. Nos pedimos 10 millóns, dos cales 6,5 van a ir a transformación dos núcleos rurais. Son máis de 200 núcleos que vamos a humanizar con instalación de cunetas remontables en formigón, con mellora da recollida de pluviais, con instalación como de plataforma única para que os anchos das vías sexan maiores e, por lo tanto, pois, onde viva xente no rural,
que lle repliquemos un modelo que se fai no casco urbano, que son humanización de núcleos, non? Humanización para que recollamos as augas, para que teñan os peatóns espazos, para que teñamos mobiliario público, para que teñamos unha sinalización de velocidade para que os vehículos pues, vayan máis despacio neses núcleos rurais e ao final que pensemos un poquinho nesas persoas que viven no rural e que son máis do 50% do noso concello. O sea, humanización do rural, cuidado, isto é un termo que sí que o víamos nas máis zonas máis servizos urbanas. Rural, sí. É máis fácil facelo no casco urbano, moitas veces eu creo que os alcaldes somos un pouco egoístas e facémoslo no casco urbano porque como é esa caixa de servizos nos que todo o mundo pasa por as mesmas rúas, é máis fácil actuar para que se vexa en rúas do casco urbano, pois facemos que, bueno, pois que se centren en outras etapas, pois máis os traballos no casco urbano. Pero esta etapa era do rural, eu anunciei-no así dentro do meu programa e da forma de entender o noso concello, e sin despreciar ou sin descoidar o entorno urbano, porque vimos de inaugurar a Praza de Galicia, vimos de facer traballos tamén pois, de mellora pois, en diferentes puntos do casco urbano. Eu creo que tuvo tamén pois, unha gran transformación nos últimos anos e agora toca allí, pois, sin descoidar esa parte, pois, a eses núcleos de poboación que vamos a actuar dos 433, vamos a actuar en torno a 250. Isto é unha primeira etapa, chegan a todas as parroquias, non damos chegado a 100% dos núcleos, pero é unha primeira etapa con prioridade sobre o terreo, con prioridade tamén co peso da poboación que hai, tamén con prioridade sobre transporte público ou transporte escolar para que se mellore a mobilidade, pero que si todo sae ben, pois que será pois, unha primeira etapa de moitas para mellorar o noso concello no 100% do territorio. Bueno, son moitas as cifras de voluminosas, importante, relevante, xa dan para algo, 10 por redondear un pouco o que ven, máis todo o que se fixo, preocupación do rural que chega neste tempo. Que máis preocupacións, que máis demandas hai nesas conversas que ten vostede 24/7 cos veciños e veciñas? As pistas no rural é unha delas. E depois están esas pequenas grandes cousas que pode resolver un concello. Sacamos esta semana pois, unha liña de subvencións para o que ten que ver tamén co financiamento do que creemos que é o mellor sistema de depuración kilómetro cero dun municipio como o noso, non? Xa a Xunta de Galicia, concretamente a Aguas de Galicia, creou unha liña de subvencións para instalación de fosas sépticas, é dicir, ao residuo que xeneras na propia parcela, que ti sexas capaz de xestionalo e que non o acumules en un punto concreto, non? Nos, replicando ese sistema, fomos o primeiro concello de Galicia que creamos unhas bases, no cales, pois, agora está o prazo aberto para presentarse, ten que ser con moi pequenos requisitos, tens que estar empadronado na vivenda, tens que ser o titular, e podes solicitar pois ata os 1.000 euros que che damos por solicitude para que instales a túa fosa séptica neste ano 2026. Vale. Sacamos a convocatoria o pasado venres, a partir do sábado son 20 días, por lo tanto, hasta o día 30 se poden solicitar unhas subvencións de concorrencia non competitiva, por lo tanto, pois, animamos a que estes primeiros días da convocatoria pois, que a xente das estradas anote, que pida a súa instalación ou mellora do sistema de recollida de residuos que ten na súa parcela, por lo tanto, pois é unha gran oportunidade que temos para mellorar o noso concello no que ten que ver co saneamento, no mellor sistema que creemos, que non é a concentración de residuos nun saneamento determinado que tiña que cumplir cunha serie de parámetros de alturas ou así, senón é axudarlle a que na propia parcela pois non se concentren os residuos, senón que se depuren de forma homologada, como di Augas de Galicia. Todo ben na piscina xa? A piscina arreglada, bueno, houve un tubo simplemente, como moitos tubos que nos rompen no día a día, o sea que, bueno, pues sí que é certo que nos ve unha ola de calor, tuvemos que pechar o vaso grande durante 2 días, e xa moi encamiñados a non solamente pois, a piscina arranxada, senón xa pendente xa de abrir pois, unha gran instalación deportiva que xa rematou as súas obras, que é o módulo coberto multideporte, 2 millóns de euros que van a complementar os 2 millóns que xa se executaron na pista de atletismo. É unha instalación auxiliar para esa pista de atletismo, cunha pista coberta de 700 metros de longitude, cunhas instalacións para as artes marciais, para o karate, para as artes marciais, e tamén para unhas instalacións para os deportes de atletismo en pabillón, por tanto, sí. Pues, van a ser unhas instalacións que lle van a dar as instalacións demandadas
non solamente polo atletismo, senón tamén por artes marciais e outros deportes como a ximnasia artística ou a ximnasia rítmica ou todo isto, pois para que teñan pois, ese espazo que se inaugurará neste último trimestre do ano. Bueno, pois, xa pois, moi pendentes de rematar o regueiro, tamén un campo de fútbol, e moi pendentes da licitación, que xa tamén está en prazo de recibir ofertas, pois ese novo municipal, ese campo do Estradense, que tamén pois, vai a recibir preto de 400.000 euros para cambiar tanto a súa iluminación como o tapete de erva, que a erva artificial pois é algo caduco, xa leva 11 anos, chamámoslle o campo novo municipal, pero xa o de novo igual xa lle cambio. Porque despois de 11 anos xa chamas así, Campo Novo Municipal? O meu antecesor gustaballe poñerlle novo a moitas cousas novas, pero o problema é que se fan vellas. Bueno, outra das cousas que tamén dixo aquí, penso que claro, cando estará lista ese tramo de autovía xa conexión directa a Santiago a Estrada, neste ano? Sí, este ano, ademais, bueno, moitos dos que vimos aquí a Santiago da Estrada pois estamos sufrindo ese curto, o último treito está cortado para rematar esos últimos frecos das obras que fan que acortemos un treito hasta as portas do Concello de Teo, hasta Pontevea, que vai a ser onde vamos a coller neste ano 2026 xa pois a autovía. Así que están cos últimos frecos da obra, polo que me comunican dende a Xunta de Galicia, e xa están, bueno, pois aproveitando os días de verán para comezar co movimento de terras nese segundo treito que vai a ser o que nos vai a conectar coa capital de Galicia e co corazón do noso Concello de Estrada. Isto quere decir moitas cousas, facilidades para todo, incluso para elexir vivir en na Estrada, traballar en Santiago, a comunicación é importante neste tipo de idos. Tamén falaba do problema da vivenda que ten a Estrada e que ten todo o mundo, lamentablemente. Estimaba que había unhas 3.000 vivendas na Estrada, que cando me dixo, no contexto dun concello como a Estrada, a zona máis urbana, 3.000 vivendas, e que quería meter algún tipo de medidas que aliviaran e que esas vivendas entraran no mercado, a reducción do IBI, etcétera, etcétera. Pódese facer algo neste tempo de legislatura? Entendo que son cousas serias e de longa duración. Está traballando niso, alcalde? Mira, outro día estuvemos un foro sobre vivenda que aproveito para agradecer aquí ao compañeiro, ao amigo Blas de Ames, que nos convidou a varios concelleiros ou alcaldes de diferentes concellos e a Mesa Fegán, e ali falarse de moitas cousas interesantes. Ao final non hai fórmulas máxicas, sobre todo non son ferramentas que podamos implementar desde os concellos, e estamos todos no mesmo problema. Nos, claro. Bueno, pois unha pequena parte do problema que non se soluciona con eso, pois está coa oportunidade que dá a Xunta de Galicia para impulsar pois determinadas construción de vivendas públicas. Está xa licitada tanto o proxecto como está en proceso de firma de contrato de licitación o que ten que ver coa construción. A final deste 2026 agardamos de que se estean construindo por xa esas 28 primeiras vivendas que temos coa Xunta de Galicia, coa parcela que lle cedimos. Pero sí que é certo que para esas 3.000 vivendas o principal freo que eu interpreto que temos é que nos bonificamos o IBI, nos facemos determinadas cuestións, pero o propietario ten medo a alquilalas. Hai moita inseguridade por parte dos propietarios porque ao final un inquilino que non quere sair ou que che destroza a propiedade ou que non paga, non hai unhas ferramentas que lle den unha garantía realmente. Eu creo que este é un problema a nivel estatal, mentres que non se solucione, por eso temos todos o mesmo problema. Non é o caso da Estrada, pero sí que é certo que a pouca vivenda que hai e o aumento de vivendas turísticas fai que ainda se reduzca máis a oferta. Por lo tanto, eu creo que é un problema de primeirísimo nivel, sen dúbida, que hai que abordar entre todos e que non hai fórmulas máxicas, pero creo que hai que traballar nel, pero non é complexo resolvelo. Non é complexo de resolver. Non é complexo de resolver. Eu creo que hai moita vivenda baleira, hai moita vivenda que tamén evidentemente se lle pode facer como fixemos nós co tema dos saneamentos de transfers éticas, se lle faz un impulso para que poñen alugueiro a nivel económico, poden animarse a arranxalas, porque moitas baleiras están paradas porque non queren os propietarios e outras moitas están paradas porque están en mal estado. Por lo tanto, a subvención por parte das administracións para que se poidan poñer que poidan arranxala co condicionante de que poñan en funcionamento para que sexa habitada por algunha familia. Eu creo que é unha magnífica oportunidade que temos aí, sen dúbida, e que os concellos podemos aportar moito,
pero que a limitación orzamentaria para facer ese tipo de liñas fai que estemos pois, moi limitados nese tipo de axudas para eses investimentos, pero que sí que outras administracións que teñen máis capacidade e teñen a competencia, pois que é unha axuda moi boa que podemos nós xestionar en convivencia cos concellos. Outro tema que acaba de pasar pola miña mente, pero nova vida para a Radio Municipal da Estrada, con máis presente nas redes, con maior frenetismo, que tamén no seu día o falou aquí, que quería transformar, oxixenar a Radio Municipal da Estrada para que aínda sexa máis útil, o estamos notando. Bueno, que os medios de comunicación públicos que temos na Estrada, bueno, pues Radio Estrada é a cabeceira, ademais cumpliu 30 anos en galego, pois facendo que non solamente se reduzca a falar da Estrada na Estrada, senón que esas ondas chegan, como chega Radio Líder, pois a moitísimos recunchos, tanto pola forma tradicional como polas redes sociais, non? É un medio de comunicación, de información, de entretemento cos nosos estradenses e tamén informando pois, sobre as cousas que pasan na Estrada. Creo que teño que darlles parabéns a todo o equipo porque está traballando de forma maravillosa en conxunción e dando pois, un resultado dunha programación que nos temos que sentir moi orgullosos. Dende logo, pois, están, bueno, pois, a transformación notouse, eu creo que pois, o impulso que se fixo por parte de todos os traballadores pois, foi moi grande e dende o Concello pois, solamente podemos estar aí apoiándoos para todo o que necesiten para que, bueno, pois, teñamos esa radio de calidade que non todo o mundo ten e que, bueno, pois, temos un luxo. E que moitas se quedaron polo camiño. Eu que nacín nunha radio municipal, Boqueixón quedou sen radio municipal. Bueno, podería citar un montón delas que tristemente caeron polo camiño e que me parece unha ferramenta tan útil para a ciudadanía que parabéns por eses 30 anos a Radio Municipal da Estrada e por actualizarse cos tempos que corren. É necesario. Bueno, queda por aquí xa, creo que ten a xenda de na Cidade da Cultura, creo que ali coincidimos. Alá vamos. Aí o conselleiro amigo José López Campos vai a presentar, bueno, pois o que vai a ser pois un gran fito, eu creo que para a lingua galega, pois ese plan xeral. Espera coa corto. Estivo o conselleiro no cóctel e vostede non puido vir. No, bueno, de Radio Líder, Estuvo conselleiro. Bueno, pois estuvo hasta ben representado. Bueno, eso é verdad. Plan xeral da normalización da lingua, pois eu creo que ademais é pois unha etapa maravillosa para que todos rememos no mismo sentido. Creo que, bueno, pois a lingua galega e a cultura por forman parte pois dos grandes ápices que ten que, bueno, pois todos como sociedade, pero a Xunta de Galicia pois apostar, e é un orgullo que sexa o conselleiro José López o que capitanee pois esta nova etapa da protección da nosa lingua, da nosa cultura, e, bueno, pois aí o vai a presentar na Cidade da Cultura. E nós como Concello queremos estar presentes para apoiar pois, esta nova etapa no cal pois, estamos moi orgullosos de que as administracións públicas aposten polo galego e aposten por que moitas veces a trifulca o galego como entrar no xogo político. O galego que hai determinadas cousas que non pode dividir, e creo que o galego ten que ser o que nos ten que unir independentemente da nosa ideoloxía. Total. Eu que son galego falante dende que nacín e que me criei en galego, pois eu creo que, bueno, pois é un orgullo, no que estea ademais abandeirada por dúas persoas tan importantes para a lingua galega como son José López e Valentín García, e que isto é algo moi deles. Un traballo estupendo, eles creen en isto, e por tanto, pois orgullo de que dé resultados. Pois Gonzalo Luzao, vémonos na Cidade da Cultura con ese plan xeral da lingua e graciñas por vir. Moitos temas que abordou aquí e de forma principal ese cuidado, ese mimo o rural da Estrada, con dúas licitacións distintas, uns para os viarios e outros para a humanización, de 3 e de 6,5 millóns, máis todo o que se ten feito. Graciñas, alcalde. Vicos, un placer por convidarnos, vémonos aquí ou alá na Estrada sempre convidados. Seguramente. Viquiños, gracias.